Os bares non fechan. Estarei subindo algunha montaña, estarei buscando a sombra dunha parra, estarei chea de vida, chea de vida, chea de vida. Usan botas de montaña as princesas para viaxar en bicicleta? Si, mesmo para recorrer o planeta. As princesas usan botas de montaña para camiñar cando os zapatos bons? Si, e bailan sobre os xarzos con emoción. Luego nosotros. Usan botas de montaña as princesas para ir á escola? Si, e ir con elas moitos lles mola. Usan botas de montaña as princesas para xogar co balón? As princesas usan botas de montaña? As princesas poden usar botas de montaña, sandalias, zapatos de tacón, zapatillas de casa ou o que lles diga o corazón. Voltaremos vernos noutro momento, voltaremos vernos como memento, voltaremos vernos por fóra e por dentro, voltaremos vernos en silencio, con respecto, en silencio, sen pretensións, en silencio, en silencio. Oxalá que hoxe, 25 de novembro, nos reunísemos para festexar. Oxalá nos reunísemos para festexar que xa non existen víctimas da violencia de xénero e que a paz estivese por enriba de calquer acto violento. Oxalá que hoxe nos reunísemos para celebrar que a violencia xa non ten cabida. Pero tristemente non é así. Tristemente, hoxe reunímonos un ano máis para continuar reivindicando que estamos en contra da violencia. Hoxe reunímonos para poñernos na pel, ou mellor dito nos zapatos, de todas aquelas mulleres que foron vítimas de algún tipo de violencia. Hoxe reunímonos para convidarvos á reflexión sobre a importancia que ten unirnos en contra da violencia. A violencia de xénero é a maior expresión de desigualdade que existe entre mulleres e homes e que persiste hoxe en día na nosa sociedade. Cada ano son moitas as mulleres maltratadas, víctimas silenciosas desta situación inxusta que continuamos a vivenciar aínda na actualidade. Desde a infancia, todos debemos ser educados nos principios de respeto e de igualdade. Debemos afondar na tolerancia, na sensibilización e na prevención en materia de igualdade, construíndo espazos libres de violencia que promovan a transmisión de valores igualitarios, combatendo as desigualdades e erradicando a violencia de xénero. Hoxe, as nenas e nenos do CIM de Riotorto e da Casa Niño Acroa somos os portavoces de todos os habitantes do Concello de Riotorto. Por eso, decidimos deixar aquí as nosas pegadas como símbolo de esperanza nesta loita. Hoxe, as nosas pegadas semellan o camiño que xa levamos andando en contra da violencia, pero aínda queda moito camiño por percorrer xuntos nesta loita. Deste. Deste xeito, hoxe sumamos as nosas forzas e pisamos forte uníndonos contra a violencia de xénero. Xuntos, formaremos unha sociedade mellor, máis xusta, máis respetuosa, unha sociedade que non tolera a violencia, porque aquí temos claro que non é non. Hoxe e sempre dicimos non á violencia de xénero. Cada día é unha nova oportunidade para camiñar xuntos no noso percorrido cara á igualdade. Camiñemos sempre xuntos axudándonos. Camiñemos sempre xuntos sen danarnos. Camiñemos sempre xuntos abrazándonos. Camiñemos sempre xuntos sembrando sorrisas e non bágoas. Camiñemos sempre xuntos deixando pegadas de amor. Camiñemos sempre xuntos en contra da violencia. Moitas grazas por escoitarnos, apoiarnos e por conformar xuntos unha comunidade libre de violencia. Grazas! Maruxa e Pepiño vivían na aldea. Maruxa labraba, cosía e varía. Pepiño folgaba, cantaba e dormía, hasta que un bo día. Maruxa, Maruxa, vai facer o pan, se non morro coa fame e vou comer o can. Eu farei o pan, mais non hai fariña. Vai ti por o trigo, Pepiño querido. Vou buscar o trigo, xa tes fariña. Maruxa, Maruxa, vai facer o pan, que morro coa fame e quero almorzar. Eu faría o pan, pero xa non hai máis auga. Vai ti por ela ao río, Pepiño querido. Fun buscar o trigo, xa tes a fariña. Fun ata o regato e xa tes a auga. Maruxa, Maruxa, vai facer o pan, que morro coa fame e quero xantar. Eu faría o pan se houbese fermento. Vai por un cachiño, Pepiño querido. Fun polo trigo, xa tes fariña. Fun ata o regato e xa tes auga. E merquei fermento para levedar. Maruxa, Maruxa, vai facer o pan, que morro coa fame e quero cear. Eu faría o pan, pero non hai sal. Trae do mar un quilo, Pepiño querido. Fun polo trigo, xa tes a fariña. Fun ata o regato, xa tes a auga. Merquei o fermento para levedar e veño do mar cargado de sal. Maruxa, Maruxa, vai facer o pan, que morro coa fame e quero cear. Eu faría o pan coa fariña de trigo, un chisco de sal, a auga do río e para levedar o fermento todo. Mais, vou descansar que morro de sono. E desde aquel día traballo e descanso sempre en compañía. E ahora.